Durante 6 días a zona bella de Pontevedra resoou coas notas e as voces dos mellores intérpretes de jazz e blues do momento. A vila acolleu por 25º ano consecutivo o seu festival internacional dedicado a esta música. En principio o festival está enfocado ao jazz, cunha pinga de blues tamén, que é unha cousa que é especial de Pontevedra. Outros festivais están máis centrados no jazz, nos poñemos blues, pero por riba o jazz destes últimos tempos é isto, é fusión con outras músicas, con música electrónica, con música africana, con todo tipo de sonidos, e iso o que se escoita en Pontevedra estes días. Todas as actuacións conseguiron un importante éxito de público ateigando as prazas pontevedresas, unha resposta que anima ano tras ano aos seus organizadores. Levamos 25 anos facendo isto pois porque vemos que a xente responde ademais dun xeito incondicional. Basta incluso que a xente pase por aquí, para a Praza da Ferrería, como estás vendo, para que de repente pois diga, vou quedar a ver, porque isto soa moi ben, non? Pois ese é o público que nos gusta. Con 25 edicións ás súas costas, o festival está máis que consolidado e consegue atraer un público do máis variado. Profesionais da música afeccionados a este estilo e incluso camiñantes que se senten atraídos polo espectáculo. Solemos vir todos os anos, é verdad que é un festival que nos chama moita atención e que nos gusta moito. Eu tamén son música, toco piano, entón me encanta moitísimo jazz, sobre todo ese rollito de improvisación que ten. Moi boa, fusión que fai, o rollo que ten, moi guapo. E que sexa gratis, mellor aínda. Vale para bailar en compañía, para estar solo e relaxarse. É moi versátil, está moi ben. Pareceme moi ben que ademais achegan a música jazz a todo o público, non só a xente que sabe música. Hoxe o cantante e compositor norteamericano Gregory Porter será o encargado de poñer o broche de ouro a esta edición. Será a partir das 10:30 da noite na Praza da Ferrería.